BCRA, Mondoñedo, Portomarín serán hoxe paradas obrigadas na viaxe informativa que realizaremos para ofrecerlles un resume do que está a acontecer esta Semana Santa na provincia de Lugo. Podemos adiantarlles que remataremos o percorrido en terras da Ulloa para disfrutar da súa paisaxe verde. E así comezamos. Sexan benvidos. Os días 3 e 19 de cada mes acheganse a BCRA tratantes procedentes de toda Galicia, Asturias, León e Cataluña para mercar gando de carne e vacas de vida que dende moi cedo poñen á venta produtores da comarca. A pesares da baixada xeral das ventas, as transaccións da última feira sumaron cerca dos 100.000 euros. Ás 8 da mañá, o recinto feiral do Mercado Gandeiro de BCRA abre as súas portas para dar paso aos camións e tractores que portan os animais que serán expostos á venda durante a xornada feiral. Chega o momento da descarga do gando vacún, a máis importante e abundante do mercado. Unha tarefa non demasiado fácil se o animal ofrece resistencia. Ao final, a nave consegue converterse nun espectacular escaparate vacún, polo que pasean moitos compradores en busca das reses que mostren os mellores atributos. Entón miramos sempre que teña grasa. A grasa vémola aquí. Si tocamos, é por vemos a confirmación da xata, a conformación. Que sea boa, que ves que ten un bon choletero, e depois miramos que brille, que sea de mamar, que non sea unha res de pienso, podendo ser. E na máis e os kilos, claro. Eu cando já estou comprando xa estou mirando o que pesa. Unha vez localizado o animal, comeza a negociación entre comprador e vendedor. Un destacable momento para chegar a un consenso no que ambas partes deben sair beneficiadas. E o que lle falte, que atopa a muller con outro, trae mau. Non hai nada, 1000 duros ao medio, certo? Un apretón de mans para pechar o trato e un pequeno corte de pelo para deixar a marca persoal que identificará o comprador. O mercado gandeiro de BCRA é un dos máis importantes da provincia de Lugo, o que acoden compradores non só da comarca, senón das comunidades veciñas de Asturias, o Bierzo e mesmo veñen de Barcelona. A calidad dos becerros que se manexa aquí, eu creo que hai moi pouquiñas feiras de Galicia que a teñan. E iso fai que aquí se desplacen compradores, sobre todo de Asturias, moito asturiano, que exixe moita calidad, algúns catalanes, e tamén desde aquí os propios compradores ou tratantes de becerrea da zona e da provincia de Lugo, pois para outras provincias de Galicia. E vostedes preguntaránse se é rentable vir de tan lonxe, pois é que a calidade da tenreira galega cotizase a alza no mercado e o prezo do gando é máis asequible nestas feiras. Vengo desde Oviedo, llevo 30 años viniendo a este mercado y vengo por la calidad de la carne que hay en esta zona. Venimos aquí a este mercado porque dentro de lo que hay en Galicia quizá es uno de los mercados que mejor ganado hay en Galicia. No es muy grande, hay de más grandes como Santiago, pero el ganado en esta zona es más selectivo, más bueno. Aínda que a feira destaca pola comercialización do gando vacún, tamén se venden outros animais como os porcos ou as ovellas. E no exterior, un gran colorido de produtos de todo tipo enchen os postos ambulantes abertos aos visitantes que esperan impacientes a degustación do famoso polvo a feira. A Rede Lucense de Voluntariado agrupa diversas entidades cun obxectivo común, o labor de apoio a colectivos desfavorecidos. Da colaboración que manteñen desde hai anos xurden iniciativas como a Xornada de Convivencia, que hoxe queremos presentarlles. Din cunha imaxe vale máis que 1000 palabras. Estas 34 fotografías que conforman a exposición La mirada tamén habla foron tomadas por 4 voluntarios da Fundación Juan Soñador durante os seus viaxes a Calcuta, India, Senegal e Bolivia, co fin de proxectar o mundo a riqueza persoal e social destas sociedades. Que vean estas realidades de otra manera, que no es pobreza, aunque haya pobreza, sino hay valores y que esta gente sabe sobrevivir. Esos niños que están jugando en el agua o estos mismos que están aquí son felices con pequeñas cosas que nosotros no lo logramos. Entonces queremos transmitir esos valores. A inauguración da mostra fotográfica abriu a xornada cultural celebrada no Complexo Residencial Xuvenil de Lugo, organizada por varios colectivos sociais da Rede Lucense de Voluntariado.
É unha iniciativa de traballo, tal como dice o nome, en rede, de forma coordinada, en materia de voluntariado, cunha idea de fomentar os temas de sensibilización social. Durante o encontro, os asistentes puideron gozar da actuación de contacontos do colectivo cultural Cucarandainas e como peche da xornada, o educador e psicólogo catalán Jean Funs ofreceu unha charla formativa sobre a educación na etapa infantil e adolescente. El problema es que finalmente nos hemos olvidado de los niños. Trabajamos, de acuerdo, sí, pero ¿y qué quiere decir cuidar adecuadamente? No hace falta que lo hagamos nosotros, pero hay que garantizar cómo lo hacemos y eso suele estar olvidado por sistema. A charla encádrase dentro do ciclo de conferencias Conversas con, promovido pola Vicepresidencia de Igualdade e Benestar da Xunta de Galicia para acercar a Galicia a temas sociais de primeira índole como a globalización, a participación ou o voluntariado. As covas do Rei Cintolo voltarán a recibir visitas, controladas, eso sí, para preservar as súas profundidades descubertas a finais do século XIX polo arqueólogo mindoniense Xosé Vilamil. A cova acollerá novas expedicións, alguna quizáis como a que no ano 54 organizou Álvaro Cunqueiro, que ademais de motivacións científicas tiña o interese de descubrir a princesa Xila, filla do Rei Cintolo, que segundo a lenda continúa na gruta desde hai séculos. As covas do Rei Cintolo, situadas preto das aldeas de Samordás e Supena no municipio de Mondoñedo, son consideradas as cavidades kársticas máis grandes de Galicia, cos seus cases 7 kilómetros explorados. Estas covas volven a abrir ao público despois de levar pechadas por orden xudicial dende o 2006, debido a un recurso que interpuxo a Federación Galega de Espeleoloxía o anterior equipo de goberno provincial e municipal polas actuacións que querían levar a cabo no interior da cavidade. Agora xa que temos solucionado os problemas, vamos a camiñar da mao do Concello e a Diputación xuntos para sacarlle a maior rendabilidade social, cultural, medioambiental a este lugar tan entrañable, tan importante da nosa provincia. O presidente da Deputación, a vicepresidenta e a concellera de Medio Ambiente de Mondoñedo fixeron o primeiro percorrido oficial pola galería principal do espazo natural, un dos destinos naturais máis fascinantes da nosa provincia e moi solicitado pola xente que participa no programa de visitas Kilómetro Cero e que ata o día de hoxe só podían subir ata a gruta sen poder adentrarse na cavidade. Xente de Kilómetro Cero, que ora xa empeza a ser de moitas edades, sobre todo a xente nova, pedía vir aquí e, por tanto, eu creo que o mundo escolar tamén pode chegarse aquí, non? Que as cautelas e que as precaucións que haxa que ter, pero en todo caso, ningunha riqueza en Lugo debe quedar ao marxen de todos os colectivos, non? En ese sentido, creo que os escolares tamén virán. Calquera persoa maior de 12 anos con condicións físicas normais poderá realizar esta visita, eso sí, sempre acompañados por un guía e equipados cun casco con lanterna, mono de celulosa e dobre par de luvas, material que o Concello de Mondoñedo pon a disposición do visitante.